Arroupado pola súa familia e o seu adestrador, Adrián Mosquera foi recibido no Salón de Plenos do Concello por unha representación da Corporación Municipal. O acto serviu tamén como a despedida ao xoven padexeiro, que partirá en breve cara a Toquio, onde tomará parte nos Xogos Paralímpicos. Terá a honra de ser o primeiro deportista rianxeiro en participar nunhas Paralimpiadas. Queremos trasladarche todo o ánimo noso, todo o cariño desta corporación, desta sociedade, e sobre todo pois que notes o noso alento, o noso empurre para os teus éxitos. Sabedores de que unha boa parte deses éxitos xa os tes, porque estar ali, desde logo, é un grandísimo premio, o alcance de moi poucas persoas poden chegar a onde ti chegas en excelencia deportiva, e se a eso sumamos o que dicía antes, unha excelencia tamén como persoa, pois temos o cóctel, o ingrediente pois fundamental para, desde logo, Rianxo ten contigo o éxito garantido. Aproveitouse tamén o acto para proceder á asinatura dun contrato de patrocinio entre o Concello e o xoven deportista. Adrián será a imaxe de Rianxo en Toquio, pero non só iso. É o valor que representa humano, deportivo, de esforzo, que creo que é onde xa ten medalla. É onde xa ten medalla. E esas medallas queremos compartir coa xente, cos veciños e especialmente cos máis novos. Daí que este patrocinio busque que vaya, que participe, que poida competir, pero tamén, por así decirlo, no retorno que desexa Rianxo, o Concello e a veciñanza, está tamén despois compartir, especialmente cos máis novos, pois todo o que supón Adrián. O deportista agradeceu o apoio do Concello nestes anos e tamén este novo contrato de patrocinio que vén de asinar, que lle permitirá, ademais, poder centrarse na súa carreira deportiva. Isto para min supón un paso adiante, un enorme apoio, sin duda, que me demostra o Concello de Rianxo, cual me fai sentir como unha nube, vai me facer sentir todo isto, sobre todo, de cara ás vindeiras competicións, sin duda, a máis importante a de Toquio, pero cunha tranquilidade extra, sabendo que teño todo este tipo de apoio, que, ademais, neste caso, este tipo de patrocinio nos vai a valer a min, ao meu entrenador, para poder seguir adestrando nas mellores condicións posibles co mellor material que poida haber a disposición, o cual nos vai a dar, ao fin e ao cabo, ventaxas para estar pelexando arriba contra os nosos rivais. Antes de poñer rumbo a Toquio, onde competirá do 2 ao 4 de setembro nas especialidades de kayak e VL3, o deportista rianxeiro deberá agardar corentena e permanecer concentrado durante 2 semanas en Sevilla, xunto ao resto da expedición española.